Durante a visita realizada ás instalacións de Ámbar en Frións, a directora xeral de Persoas con Discapacidade, Begoña Beijón, anunciou que a través do novo concerto social, a entidade pasará a recibir por parte da Xunta un total de 831.000 euros ao ano para o financiamento dun total de 69 prazas públicas nos seus centros, o que supón un aumento superior aos 200.000 euros que recibe cos contratos actuais. Ámbar se vai a ver beneficiada porque tamén vai a ver como os seus prezos se incrementan, vai a ver como van a ter maior estabilidade porque é un concerto que blinda a 10 anos eses contratos que temos coa asociación e ademais vai a supoñer para os usuarios, para as persoas que necesiten unha praza en Galicia que non teñan que percorrer longas distancias para poder acceder a unha praza. Un xesto este que destacou a propia presidenta de Ámbar, Milagros Rei, ao considerar que durante estes anos a entidade estaba a ser claramente prexudicada. É unha necesidade que viñamos un pouco arrastrando desde fai anos atrás e que nós íbamos solicitando, en este caso a Fabiola, xa levábamos uns anos rompendolle a cabeza de que, que éramos os perjudicados dentro do que é o movimento asociativo das persoas con diversidade funcional, que tiñamos uns contratos moi baixos en comparación de outras. Na visita, a directora xeral tamén estivo acompañada polo presidente de Cogami, Anxo Queiruga, quen destacou o traballo que ven realizando Ámbar dende a súa creación, pelexando por acadar unha autonomía plena para as persoas con algún tipo de diversidade funcional. Creo que isto non ten nada que ver, entre aspas, con moitos centros de atención a persoas con discapacidade que hai por aí, que é outro modelo. E este sempre foi pensado en pôr a persoa no centro, cando ninguén falaba desto, non? E sobre todo en buscar a máxima autonomía para as persoas e en buscar esa vida independiente. Mila comentaba antes, a presidenta, dunha vivenda que ten Ámbar para isto, para que as persoas sen as donas da súa propia vida podan tomar decisións, podan organizarse cos apoios que precisan, pero sempre pensando en que as persoas con discapacidade somos cidadáns de pleno dereito e temos que estar incluídos na súa cidade, como di a Convención Nacional Internacional sobre os Dereitos das Persoas con Discapacidade.